Ben, pois agora vou ler un fragmento do ensaio Rosalía de Castro Alud Ousadía, cun excelente prólogo de María Pilar García Negro, que tamén foi quen dirixiu esta investigación, agora convertida en libro. E leo, por tanto, un fragmento da sección final de conclusións. A reivindicación que Rosalía consuma non ten precedentes na nosa historia, feito que en grande medida explica a incomprensión, a censura e os ataques directos que foron unha constante en vida da autora, ao que se suma o proceso de apropiación e desfiguración da súa obra post-mortem. É propositada a difusión dunha imaxe adulterada que, entre moitas outras aseveracións falsas, enxalza unha suposta catolicidade sen fisuras, ocultando o auténtico rostro da poeta e a intencionalidade real da súa creación. Compre non esquecermos que Rosalía contempla o sagrado desde o campo da festa, que decote dialoga coa divindade, que achega o cotián e o pragmático. Como na máis popular das visións, ábrelle a porta a Deus mais tamén o demo, rexeita o sentimento de culpa emanado dun moralismo que, malia a súa etimoloxía, está moi afastado dos costumes, das necesidades do pobo e comprende a sexualidade humana en todas as súas dimensións. A breve análise levada a termo neste libro, sen dúbida insuficiente con incorreccións que o lector lectora saberá desculpar, permite concluir que Rosalía de Castro non se acomoda nin á ortodoxia católica nin á defensa do modelo androcéntrico que impide o triunfo do proxecto igualitario que de forma tan radical promocionou. Así, a distancia coa práctica literaria doutras escritoras coetáneas resulta abismal, porque na nosa autora converxen a causa política, cuxo destino pasa pola dignificación da Galiza e do seu pobo, e máis a causa feminista. Ningunha outra escritora afianzou un compromiso semellante, e non sorprende que, no seu caso, propósito de tal magnitude fose enunciado en galego, tan necesitado de apoloxización naquela altura como no amañecer do século XXI. Por esta razón, o conxunto da súa obra non pode ser entendida senón como un desafío transparente e directo, exento de artificios que disimulen ou encubran o ambicioso soño da igualdade, facendo frente a unha sociedade hostil e inxusta. Rosalía de Castro optou pola intervención valente e solitaria, afastándose de calquera dogmatismo que xulga improductivo. Apostada sempre ao carón das persoas máis desfavorecidas, é o xenio que crea unha obra absolutamente magistral, provista dunha forza vehemente e envolta, en definitiva, na luz da ousadía que lle permitiu traspasar todas as fronteiras e figurar para sempre no cumio das letras galegas e universais.